Programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, benvidos, gracias por estar aí. Iniciamos un novo programa de Falemos. Estaremos analizando a situación da Asociación de Empresarios de Ribeira co seu presidente, con Francisco Martínez, que, entre outras cousas, acaban de convocar unha campaña de comercio para o Día da Nai. Nos contará todas esas cousas, máis unha das súas grandes reivindicacións desde xa fai bastantes anos, que é unha ampliación do polígono industrial que tanta falta parece ser que demandan os empresarios deste concello capitalino do Barbanza. Estaremos tamén co alcalde de Moraña, con Sito Gómez. Acaba de ser, fai 15 días, 20 días, elexido por aclamación como presidente da Xunta Local do Partido Popular deste concello de Moraña. Leva 2 aniños de alcalde, iniciou a súa andadura nas pasadas eleccións de maio do ano 23, faremos balance con el e tamén da nova etapa que se abre no Partido Popular deste concello caldense da comarca do Ulla, que é Moraña. E abrimos este turno de análisis de valoración coa alcaldesa de Marín, con María Ramallo. Moi boa noite, benvida, como estamos, señora Ramallo? Moi boa noite. Bueno, casi temos que empezar pola Semana Santa, porque todos se apostaron, incluso vostedes apostaron unha semana antes presentando un vídeo do cal despois falaremos para a campaña turística. Sanxenxo, que é o concello capitalino de Galicia en capacidade hoteleira, tamén estaba lóxicamente na Semana Santa, que abre a temporada do verán. Bueno, como foi a Semana Santa para Marín dentro das actividades, como se poderon levar a cabo? Bueno, pois a Semana Santa foi como foi, porque eu, estando aquí uns días antes, decíamos que só nos falta encargar o tempo, non? Pois a verdade é que a chuvia, o tempo, o vento non axudou, efectivamente, pero sí que houbo xente. Eu sempre digo que houbo xente, moita xente que xa tiña pensado vir, efectivamente, bueno, pois veu igual. É verdade que a Semana Santa, que se compón dunha parte institucional, religiosa, como se quera denominar, pois as actividades tuveron que reducirse ao mínimo, a mínima expresión,
pero é verdade que sí, é o obxectivo clave da Semana Santa. E despois a xente fixo o que poido, non? É verdade que cando presentábamos ese vídeo que vostede se refería, só hai que ver as imaxes, era un día maravilloso que nin encargado, pero é verdade que despois a chuvia, o vento e os avisos de temporal e tal, bueno, fastidiaron un pouco a xornada. Noutro orden de cousas, como dirían os meus fillos, estuvo fenomenal para estudiar, hai exámenes, para estar na casa, para arranxar moitas cousas e logo para sair máis de xeito concreto e determinado, pois coa nosa gastronomía sempre está ben e os de fora se soen aproveitar cando chove en encher os sitios onde poder picar algo, unhas tapas ou algo. Eso creo que foi razoable, pero a verdade é que, bueno, pois deslucida, teño que decir. Sí, porque supoño, non sei se a Semana Santa estaba mal colocada ou as borrascas, porque fora da semana pasada estuvo a anterior moi boa e esta fabulosa, non? Algo estaba mal colocado. E ademais nos deixa unha Semana Santa especial con repercusión mundial, que é coa morte do Papa, non? Pois efectivamente, parece que nin que estuvera agardando a oportunidade, a ocasión, non? Quizáis dos días, desde o punto de vista da religión católica, non? Máis importantes na Iglesia, esa visilia pascual, ese que ainda lle dou tempo, non? Pois a dar esa bendición un pouco nesa maravillosa praza, e posteriormente, bueno, pois esa noite, de xeito, inda que o vésemos mal, pois inda pensábamos que iba a recuperar, non? De xeito, penso que imprevisto, ese luns de Pascua, pois nos desayunamos, nunca mellor dito, con esta noticia que cambia un pouco, non só desde a componente en concreto religiosa, sino que cambia un pouco, xa se ve, non? Os medios de comunicación están absolutamente volcados non só no seguinte, no funeral e as honras fúnebres, sino un pouco todo o que ten de liturxia, efectivamente, de protocolo, que é moi importante, sempre atraente, hai tanta, os que nos gusta, os que lemos, os que vimos algunha... Os líderes mundiales estarán todos planificando viaxe para Roma. Pois sí, penso que hai poucas figuras que poderán concordar en unir a tanta xente diferente, por ideoloxía, por religión, por poder no mundo, coa influencia no mundo occidental e no mundo neste planeta. Pero penso que vai ser interesante, sobre todo, analizar tamén todos os que van a ir, e todos queren estar tamén, non é un tema social, sino que é interesante. Os que van, trascende o religioso, lévase o político e o social. Sí, totalmente. Penso que todos os que están, eso sigue tamén marcando a gran influencia, non? Que ten unha figura como é a do Papa, non só desde o punto de vista religioso, sino desde o punto de vista da política internacional, se quere denominar así, non? No cal el tamén quixo intervenir e se manifestou interveu, tivo un papel veces importante, máis que outras figuras, máis que outros papados. El quixo que fora así, que penso que foi así desde o principio. Penso que quiso efectivamente marcar ese ritmo e marcar ese acento. Eu penso que efectivamente non que a historia se está escribindo, non a vez xa deste momento, sino penso que sí, que vai a pasar a historia por marcar determinadas tildes, determinados puntos, por ter criterio, por influir. Penso incluso que todavía se saberá de máis influencia da que todavía sabemos. Monográfico semanal destes 12 anos de reinado do mundo religioso no mundo, no planeta, e que será noticia. O que pasa é que toda esta noticia, fíjate que campaña, porque hoxe o presidente Sánchez se meteu tamén en campaña informativa para anunciar que aumenta o gasto militar en 10.471 millóns co rechazo de Sumar, que están nesta pelea na cal yo plantexo a vostede, porque dice que os orzamentos sin levar ao Congreso, sin presentar no Congreso, está traballando cos orzamentos do ano 23, toda esta situación, e amparándose en que o PP vai a ter que apoiar esta posición, porque senón non sale. Se ve un pouco forzado, non? Bueno, pois efectivamente, eu penso que dentro do contexto que ten todo isto, é verdade que se leva falando moitísimo tempo de que hai que incrementar o gasto en defensa militar, en defensa, a veces din non é armamento, é intelixencia, bueno,
hai que aumentar o gasto en defensa. O sabemos desde fai moitísimo tempo, porque senón é inviable poder estar en determinados organismos internacionales que requiren, efectivamente, de que non estemos sempre esperando salvavidas, non? Hai que... Pero o que chama poderosamente a atención desde o punto de vista político é que hai unha serie de regras, eu levo moitos anos en política, donde antes parecía o normal e agora están os dados encima da mesa, parece que para xogar máis que para concretar cousas tan serias, non? En primeiro lugar, cando non tes maioría no Congreso, no Parlamento, no Congreso, pois tes que buscala. O encargado de buscala é sempre o que a require, o que ten que buscar esa maioría. Ata agora sempre foi así. Isto de estar sentado e a ver se o outro me ofrece o apoio nunca pasou, nin a xente se vai ofrecendo por aí cando está na oposición. Oye, conta conmigo. Si sabes contar, conta conmigo. Entonces, hasta ahora se están botando por terra, bueno, pues algúns parámetros básicos. O que require a maioría é o que goberna, o que ten que pedila é o que goberna e ten que pedila o resto dos grupos. Sabe con quen conta, sabe que non ten maioría no Congreso, tampouco ten unanimidade no seu goberno, cousa que ata de agora tampouco se viu, pero tamén hai que miralo, porque primeiro a veces nos poñemos un pouco de perfil, a veces levamos os temas ao Parlamento, a veces non, a veces sí, a veces non, a veces se quere plasmar unha derrota ou visualizar unha derrota, a veces intencionadamente, a veces non. Entonces, claro, estamos xa máis ben nun puro tacticismo que non conleva ao final o fondo da cuestión, é dicir, si hai que aumentar o gasto de defensa, e penso que a maioría da xente razonable entende que sí, porque se invirte pouco e hoxe en día nos enfrentamos non se pode estar acudindo en fin, razonablemente a determinados frentes si non aportas o resto dos socios do mesmo clube, eso así. Outra cousa é que o que goberna pretenda que salvo en circunstancias serias te saquen as castañas do fogo sempre os mesmos ou sempre outros. Entonces, bueno, eu penso que o Partido Popular é o que a min me atinxe, ten unha maioría importante no Congreso. A forza máis votada. Penso que o que goberna debería procurar, ou polo menos debería solicitar, ou debía requerir, ou debía pedir, non sei se que non se trata de pedir con ansia de petición, non, pero penso que cando queres que alguén apoie unha medida, terás que pedir, porque sí que perde o tempo con outros cando lle require que lle apoyen determinadas cousas que lle interesan. Entonces, dar por feito cousas, eu penso que será unha estrategia, non lle digo que non, pero dar por feito cousas é arriscado canto menos. Pero 10.000 millóns non aparecen así, porque sí. Non, ademais que agora outra novedade. E só unha cuestión, para ir rematando isto e irnos a Marín, que é o máis importante, que era o que viña vostede, o que pasa que hai cousas que se meten como do Papa e isto. Sumar está sendo crítico, pero moi crítico coa exposición de Pedro Sánchez esta mañán, dicindo que incluso que é o goberno da guerra e está pedindo, bueno, pues manifestacións e isto pode ser a ruptura con? Decía un compañeiro meu que un dicho moi popular que cada un anda o seu menos eu que ando o meu. É dicir, aquí hai determinadas claves que son xa estratégicas políticas de cara ás vindeiras eleccións, a non menguar tanto, a manter uns discursos, é dicir, a non ser responsable, é dicir, se eu estou gobernando cunha persoa, os dous formamos parte dese goberno, o normal é ter unha postura única, senón me iría do goberno. Digo eu. Non é obligatorio. A parte de a crítica exacerbada, inda que non se me necesite para nada, non teña que manifestar públicamente nada, penso que hai determinadas coordenadas que se non as compartes o mellor é sair do goberno. Cantos gobernos municipais moitas veces se rompen por non e supoño que serán cousas incluso a veces menos serias do que estamos a falar. E polo menos menos trascendentes. Penso que en política o que hai que ter personalidade, non oportunidade. Personalidade. Se tú non estás de acordo con esa política de goberno, te vas. E se estás de acordo, apoias, o sea, que non é blanco ou negro, non? Entonces, penso que cada un, como decía, iso vai o seu, e polo tanto, penso que a veces todas estas pseudo-rupturas ou posicionamentos son hasta pactados.
sinceramente yo digo, porque ahora eu penso que temos tempo para observar e para ver hacia onde evoluciona cada un. Eu penso que ás veces hasta os enfrentamentos e confrontacións están pactadas. Pero eso é eu que son mal pensada. Bueno, como están, digamos que axudas que están apostando vostedes, lóxicamente, como todas as cidades, por ampliar as plazas de parking, non? Están aí nos aparcamentos do Inferniño, o 85% das plazas, ou 81%, 80% están dentro do casco urbano. Sí, efectivamente, nos estos días nunca chegan. Hai dous parámetros que estos días veíamos además reflectidos en análisis en varios medios de comunicación. O gran problema que temos, por suposto, as cidades grandes, pero tamén as cidades intermedias, co tema do aparcamento. Eu creo que é un tema que todos tratamos de solventar, pero hai dous cousas que son importantes. Cada vez hai máis vehículo, hai máis coches, o sea, se compran máis coches, hai máis coches nas casas. Antes había un coche, agora hai dous ou máis, e polo tanto dependemos e seguimos dependendo moitísimo do vehículo, e polo tanto as prazas de garaxe, dependendo de onde vivas, non son fáciles a veces de conquerir, e efectivamente queremos tamén embellecer as cidades, facelas máis accesibles, que se poida un mover millor, e polo tanto tendemos, pois eso, a mellorar as rúas, ampliar as beirarrúas. Eso moitas veces conleva suprimir prazas de aparcamento, sobre todo no centro dos propios cascos. Cando ve unha foto non só de Marín, eu penso de calquera das cidades, digo de Galicia, de España, o que se mova por aí o ve a clara diferencia de fai, non me vou a ir moito para atrás, 10, 15, 20 anos habendo coches, pero ata onde chegaban os coches, non? Hoxe hai rúas peonís que sería impensable que se pudera aparcar un coche, nos fomos pouco a pouco acostumbrando. E para eso tratamos de intervir a través de varios frentes, porque evidentemente é un problema, os veciños nos trasladan ese problema, pero as solucións están máis ou menos claras, estudiadas, e penso que todos imos con máis ou menos acerto facendo o mesmo. Primeiro, nas rúas máis céntricas, regular o horario de estacionamento. Que non pode estar toda a semana o coche. Que non pode estar toda a semana o coche de día e de noite, é dicir, nas rúas onde non é doado aparcar, si é necesario que a xente se poda chegar, inda que sea un tempo, pois rotar. É dicir, hai zona azul gratuita, 2 horas de aparcamento e, polo tanto, un estacionamento que ten no horario laboral rotación. Eso está funcionando razonablemente ben e, polo tanto, rúas onde antes non podías aparcar nunca, nin na mañán, nin na tarde, nin na noite, pois agora en esas zonas, en ese horario laboral, en ese horario comercial, hai posibilidades de aparcar. Outra das patas nas que estamos intervindo é en crear aparcamentos disuasorios. Lle chamamos disuasorios, o concepto de disuasorio a veces pode inducir a error, non é novo. É novo, porque eu penso que se utilizaban nas moi grandes cidades como grandes superficies na periferia un pouco das cidades, onde deixabas o coche e despois te desplazabas. Ahora lle chamamos disuasorio a un aparcamento, unha parcela, unha finca que ben a consigues porque te ceden a parcela ou ben fas un contrato de alquiler, entonces durante ese tempo, pois esa parcela acondicionada se pode aparcar. Isto está dando certos balóns de oxíxeno, porque son parcelas, cada unha que levan unhas 20, non? Que levamos unhas 20, no corazón do casco, arredor do propio corazón do casco, en moitas tardas 5, 10 minutos, un cuarto de hora camiñando, ou se nas cidades incluso nos obrigan a camiñar un cuarto de hora, non están alonsadas do centro e polo tanto están dando esas pequenas bolsas de aparcamento que penso que é moi importante, sobre todo porque son gratuitas, quedan razonablemente preto dos sitios habituais onde tes que achegarte, da zona
zona da administración, do comercio, do mercado, é dicir, e penso que todos, polo que un pouco vamos véndonos todos uns a outros, estamos desde os concellos tratando de facilitar esta cuestión. E penso que non hai moitas máis ferramentas que engadir, é dicir, porque se o número de coches cada vez aumenta máis, nos gusta ter as cidades pois tranquilos, estar en zonas de terrazas, onde non te estén pasando motos ou coches ao lado, onde os nenos poidan xogar razonablemente, pois hai que ir por esa vía. Eu penso que estamos facendo un esforzo importante, económicamente tamén, porque as parcelas hai que preparalas e despois hai que pagar o alquiler correspondente, e seguimos buscando máis, é dicir, a medida que vamos tendo posibilidades, aproveitamos un pouco as cesións que nos fan, preparamos as parcelas e a día de hoxe temos unha capacidade xa moi importante de aparcamento gratuito que creo que nos está vindo moi ben. Como avanzan as obras de recuperación da dársena portuaria? Bueno, pois aí está, prácticamente finalizando as obras relativas á propia auga, é dicir, a limpeza de fondos, o aporte de area, sobre todo poñer en valor todos os muros de arredor. Esta semana penso que finalizarán prácticamente baixando o pantalán que ten que instalarse ali, e logo posteriormente, nas próximas semanas, trataremos de arrancar co exterior, é dicir, o exterior pretende ser unha continuación dese paseo Alcalde Blanco, donde sexa unha zona pois máis cómoda, que está ahora pois máis degradada, con zonas e estancias para estar, e que continúe esa entrada nese paseo Alcalde Blanco que o temos recentemente remodelado e que sobre todo está supoñendo, cando presentábamos a campaña de turismo o veíamos, unha zona pois moi atractiva que cando fai moi bo tempo pois a xente outro día era o que máis preguntaba cando finalizábamos todo ese entorno da dársena, non? Están nese marín bonito, estamos ás portas do Brán, estamos á porta da campaña turística máis importante en Galicia e nas Rías Baixas, e están traballando, digamos, que nese modelo de cidade máis sostible, máis habitable, máis bonita, e levan un montón de plantas, máis de 6.000 plantas, 100 árbores, que tratan nese bonitismo de conseguir, que cal é explique un pouquiño, en un minuto máis ou menos, e logo entramos de cheo na campaña. En un minuto tratamos de que sea moito máis agradable pasear. É verdade que moitas veces cando plantamos plantas a xente menudo gasto e demais, pero logo a verdade é que a maneira de que co propio mobiliario urbano tratar de embellecer e tratar de dignificar os espacios, non? Creo que temos espacios razonablemente mellorados, que moitas veces plantándolle árbores, coas sardiñeiras e demais, poñendo un pouco en valor ese entorno, levamos xa tempo varios anos, xa levamos moitos anos bueno, pues, plantando especies que ademais bueno, pues, fagan un ambiente moito máis verde e demais. É verdade que a veces nos critican porque hubo algunhas zonas que para poder anchealas, como na propia rotonda que estamos facendo a entrada da Avenida Ourense, tuvimos que sacar algúns árboles porque era inviable que se pudieran manter en pé, se analizou desde o punto de vista técnico, non era doado, e polo tanto, sí, volveremos a mellorar esas zonas, cada un cando esas zonas verdes estén perfectamente definidas, co mesmo aspecto que estamos dando a outras, non? Queremos facer esa inversión, creo que é apreciada polos veciños, creo que fai unha cidade moito máis agradable e nesa liña pretendemos conseguir. Nas zonas verdes do Concello, unha das grandes xoias ven sendo digamos que bueno, Finca de Briz. A Finca de Briz, non? Non, o lago Castiñeiras ou o parque de Cotorredondo, que ven sendo ese, que ven. E, bueno, isto entra dentro da campaña. Como están esas obras de bonitismo de un dos lagos? A xente posiblemente a audiencia o coñeza máis como o lago de Castiñeiras, non? Con un novo mirador, con todo o reformo e ademais con unha obra social fundamental con Juan 23, non? Coa asociación. Pois sí, eu por ser didáctica e práctica, a parte máis bonita do lago é a do propio lago. Desde fai uns anos tratamos de invertir esa tendencia tratando de poñer en valor, se iba a auga do lago, hubo que facer actuacións con Aguas de Galicia, porque queríamos que fora un atractivo importante. A parte toda dese lago de Castiñeiras, de todas esas hectáreas, son propiedades das comunidades de montes, hai 4 comunidades de montes que inciden sobre o mesmo terreo, de 2 concellos distintos, tamén, bueno, está o Concello de Moaña tamén que ten unha parte, outra parte de Vilaboa e outra parte de Marín. E tratamos de facer esa mellora a través do plan
plan de sostenibilidade turística, tratando de ordenar un pouco máis e de invertir esta tendencia. É verdade que trataremos de seguir, fixemos un aparcamento máis retirado para os coches, para os autobuses, unha zona máis de tránsito pegada ao lago que che faga moito máis agradable estar, unha pequena estancia cun pequeno escenario ao aire libre, cunhas gradas, para poder tamén facer algunha pequena actuación, mesas e merendeiros tamén debaixo dunha zona sombreada que tamén era importante. Estuvemos ali esta mañán cos nenos do colexio da Laxe, que daba gusto velos por ali, hoxe hacía bo tempo, estos outros días de Semana Santa non, pero a verdade é que, estamos empeñados en seguir invertindo. Ora da Manda Comunidade de Montes, isto se fixo coa Comunidade de Montes de San Xulián, agora da Manda Comunidades de Montes de San Tomé tamén faremos algunhas actuacións tamén nos próximos meses. Creemos que un espacio super agradable, verde, de lecer, importante, hai parques infantís, hai asadores, queremos invertir esa tendencia que non só é praia, sino tamén a parte verde. Claro, e é un servicio... É un servicio moi importante, claro, para toda a veciñanza, non só desde un atractivo turístico, sino para todos os veciños, porque un bo día non hai mellor zona que o lago Castiñeiro. Sí, un lugar fresco, de esparcimento, para os nenos ideal, tranquilo, donde xogar. Ten patrimonio arqueolóxico, ten zonas para visitar, ten zonas de lecer. Pretendemos tamén facer un estudio de unhas rutas en bici que poidan ser asequibles para todas as familias, que poidas chegar ali e dar, facer deporte, pero ese deporte fácil, non? Un deporte de todo o mundo poida, expandirse, e penso que merece a pena. Fabuloso. Xa entramos de cheo no vídeo turístico. Definir Marín, dice o primeiro intervinte... É complicado. É complicado. E entón, defina vostede Marín. Invite a audiencia das tres rías. O arranque do vídeo é tal cual. Definir Marín é complicado. Arranca así, non? E finaliza con Marín a toda a vida, non? A verdade é que cando contratamos esta campaña turística nos deixamos aconsellar. Non soemos facer moitas campañas deste tipo, decidimos que tamén unha empresa que foi a gañadora da licitación nos dera a súa visión, como nos veía, como non nos veía, que nos aconsellaba, que potenciais a veces nos non vemos, porque nós somos un pouco de sacar pouco peito a veces, non? Cando acompañas a unha persoa polo entorno do vial de playas e o levas a primeira curva e baixando hacia Portocelo, queda impactado con esa visión da ría, tal. Nos parece que camiñamos por ali todos os días como perico por su casa. E non o valoramos. Non o valoramos. E moitas veces ten que vir un pouco a xente que non está tan acostumada e poñer en valor determinadas cousas. Eu penso que precisamente o que nos pasou, pero sobre todo penso que nos retrata como somos, o sea, disfrutando da contorna, engloba praia, engloba parte verde, parte de ocio, parte de deporte. Penso que toca varias cousas. O lema nos gustou moitísimo, non só pola canción de Espronceda, sino porque creo que nos representa moito. O mar nos foi dibuixando tal e como somos, polo tanto temos un porto, temos unha escola naval, temos praias de bandera azul, temos o lago de Castiñeiras, temos zonas como a finca de Briz, sale tamén as tirolinas que se pode chegar a Marín de moitas maneiras, non? Que se pode chegar a Marín de moitas maneiras. Pero o importante é quedarse. O importante é quedarse. Se pode ir un barco, noutro barco, podes vir solo ou en compañía. A verdade é que nos gustou moito, nos parece positiva, reivindicativa do noso, humilde a vez, non mostramos máis que o que somos, que o que temos. E protagonistas de Marín. E protagonistas de Marín. Desde os nenos aos maiores, non? Desde os nenos aos maiores. Pero esa frase do principio de definir Marín é complicado, é a que hai que agarrarse, porque, pois tamén esa mezcla é a que nos caracteriza. Sí que a verdade estamos dibuixados polo mar e pola xente do mar, e iso tamén se nota no carácter, na forma de ser, na forma de disfrutar, e sobre todo moitas veces que incluso sendo negativos pretendemos ser positivos, é dicir, moitas veces non nos damos conta de todo o que somos ou de todo o que temos, e a veces inda protestando nos estamos alabando. Eso forma parte dese carácter mariñeiro e dese carácter vital tamén que ten, penso que a xente de Marín. E vos padriños, non? Desde a Xunta de Galicia, a Axencia de Turismo Galego con Xosé Manuel Merelles,
e Turismo Rías Baixas con Navacastro, non? Sí, pois, como lle decía antes, non estamos acostumados a facer moitas campañas de turismo, e cando os chamamos para que viñeran a presentar un vídeo dunha campaña de turismo en Marín, a verdade é que viñeron encantados, incluso eu penso que a veces que a ver como é a campaña, non? Pero a verdade é que lles gustou, participaron dela, a presentación foi moi bonita, moi natural, todos os que habían participado no vídeo pois foron convidados, tuvimos de presentadora a nosa actriz, a Maica Braña, que tamén fixo as, efectivamente, a posta en escena, e penso que saiu moi ben. Máis días como ese de sol e de disfrutar, porque van vir esta semana dan bo, logo un pouco máis de chuvia, pero bueno. Comentamos o lago, temos as playas con bandeiras azuis, temos rutas de patrimonio cultural, os petroglifos, os dólmenes e os miradores, e logo paseos pola cidade ou paseo por o paseo, digamos, de Alcalde Blanco. E logo está a gastronomía e o sabor, como se di, marinense? Marinense. O sabor marinense, a gastronomía. Sí. Digamos que é unha aposta tamén para todo o sector, todo o empresariado de hostelería, de restauración, etc., non? Bueno, efectivamente, eu penso, como decía antes, sin grandes pretensiones, a xente agora sae, disfruta dunha terraza, disfruta dos hostais de hostelería, disfruta dos furanchos, que estes días se abriron moitos, pero siguen abrendo máis, que tamén é un atractivo considerable que nos tratamos de poñer en valor, porque a xente, bueno, pois que ten o seu viño e quere acompañalo coas tapas, pois tamén é ese atractivo que a xente de fora lle fai moita gracia, porque non os coñece por aí. Pero é verdade que agora estamos en plena licitación dos quioscos, dos chiringuitos das praias, vamos a poñer tamén en marcha dúas licitacións interesantes, como é o do bar do Portocelo e o primeiro bar do paseo Alcalde Blanco, que antes era a Autoridade Portuaria e agora o fará o Concello de Marín. Son recursos, creo que interesantes, creo que privilexiados pola súa ubicación, e penso que para pasar un verán en familia fundamental. Marín non ten un turismo moi como outros sitios. O sea, non ten unha capacidade hoteleira tan importante como pode ser. Non ten eses recursos tan explotados, pero sí é verdade que hoxendía tamén se aprecia moitísimo certa tranquilidade, poder ir aos sitios, poder comer ben, poder tomar algo despois da praia, non ter demasiadas aglomeraciones, que sexa para todas as idades, disfrutar un pouco deses recursos en familia, sí que o levamos facendo moito tempo. Os apartamentos turísticos en Marín levan moitísimo tempo funcionando, os que alquilan casas preto das playas, sí é verdade que se está facendo tamén inversión en algúns recursos tamén para outro tipo de calidade, como son determinadas cabañas turísticas que se poñen en valor, na contorna de Lapamán e demais. Bueno, van aparecendo recursos, cuidados, que penso que hoxendía tamén é de agradecer, é dicir, todo o mundo está aspirando a ter un turismo medido, adaptado, de calidade, familiar. Bueno, pois aí estamos. Penso que nesa ruta nos podemos posicionar moi ben. Poñendo esforzos e recursos. Chegamos ao fin do camiño señora Ramallo, pero ten o último minuto para decir o que vostede queira ou seguir vendendo Marín. Faga o chamamento a toda a audiencia canaria. Podemos seguir vendendo Marín, que non veña todo o mundo á vez, porque, como me decían algúns veciños, por moito aparcamento que poñades na contorna das praias, a area é a mesma. Por lo tanto, nos ainda somos raros incluso para eso, un efecto chamada, pero con certa tranquilidade. Que veña Marín todo o mundo que queira. Penso que é un sitio agradable de estar, cómodo, estamos moi ben comunicados, estamos ao lado de Pontevedra, un paso de Vigo, temos preto a AP9 e tamén somos a entrada no propio Morrazo, que todavía ten moitísimos paraísos por descubrir, e polo tanto, bueno, e por mar, a través dos portos do de Aguete e o de propio de Marín. O propio de Marín, sí, ata aí se pode chegar. Pois aí esperamos a todo o que queira. Pois iremos a Marín. Como decía, en barco, ou en outro barco. Ou en barquiño. Ou en bicicleta tamén, ou andando. Foi un placer contar con vostedes, señora Ramallo, nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moitos éxitos e moitas gracias. Nada, gracias a vos. Nos vamos a publicidade. Mandos patrocinadores, volvemos en un instante e recibimos a Sito Gómez, alcalde de Moraña e presidente desde fai uns 20 días, a finales, o último sábado ou domingo do mes pasado,
presidente da Agrupación Local do Partido Popular neste Concello. Non o perdan, dentro deste antiño volvemos. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Sito Gómez, alcalde de Moraña e presidente dende fai 20 días da Agrupación Local do Partido Popular neste Concello de Interior, Moraña. Benvido, moi boa noite, como estamos? Moitísimas gracias por convidarme outra vez aquí ao... Bueno, xa fai un aniño que andaba por aquí, o sea, de ano en ano máis ou menos, non? De ano en ano, pois sí, estamos aquí vimos a facer un repasiño concello da xestión municipal, porque, aínda que en población sea un dos concellos pequenos que temos nestas comarcas, pero ten a súa importancia. Pero antes, queremos falar do Congreso Local do Partido Popular, que ven a refrendar, vostede presentábase como novo nas pasadas eleccións do ano 23, agora colle o partido e ademais o colle por aclamación, non? Que se supoño que é unha cousa tamén importante. Sí, exactamente, sí, bueno, eu desde aquí pois agradezco aos afiliados, aos simpatizantes, bueno, que me respaldaran en ese congreso do día 29 de marzo, do mes pasado. E, bueno, sí, pois ao fin e ao cabo, pois é un reto máis na que, bueno, me sinto moi arroupado por todos eles, na cal me enseñan moitísimo e están sempre ao meu carón para axudarme en todo o que necesitamos. Claro, pero e esa responsabilidade como se leva? Porque é moito apoio, pero hai que responder, non? Hai que axudar, hai que responder tamén ás expectativas, non? Exactamente, eu sempre estou aí para responder a ese gran apoio, porque, bueno, eu sin eles non son nadie en este sentido, o partido pois somos todos, ao fin e ao cabo pois ten que haber sempre unha persona adiante, pero eu sempre digo, en todas as cousas sempre entre todos pois facemos o todo posible para chegar a unha cúspide en este caso e para axudar a todo o mundo. En este caso, pois eles son o meu gran apoio, xa foron nas eleccións, xa estuveron aí pois axudándome casa por casa e así yo agradezco e sempre serei agradecido con eles. Bueno, é unha nova etapa no partido, vostede é un home novo na política, neste mundo da política. Digamos que cales serían os obxectivos que se quere
ou que se puxeron no programa do Congreso para levar adiante nos vindeiros anos. Sí, no Congreso, pois, isto é unha continuidade. O partido, pois, xa está forte, é un partido, pois, bastante constituído xa no término municipal de Moraña. Entonces, é seguir adiante, seguir unificando forzas e seguir traballando, que iso é o máis importante. Vamos a intentar, pois, acadar eses retos de, bueno, conseguir cada vez máis xente, porque neste partido, pois, nadie sobra. Para min, todo o mundo é fundamental, e para min todos os morañeses son fundamentales, e por eso pois é ir pois bueno, recaudando e buscando xente que queira animarse e bueno, estar con nós a fronte para axudar a todos os veciños, que para iso estamos. Defina un pouquiño o perfil e os nomes, porque algún é concelleiro da nova Xunta Rectora. Sí, bueno, pois basicamente pois é o que decía, é unha continuidade na cal pois temos, bueno, os concelleiros van a figurar como algo que, bueno, que teñen que estar aí para intentar pois levar a cabo ese fortalecemento do partido, na cal, bueno, pois algúns menos, neste caso, menos Luisa Piñeiro, que non pode estar representada neste caso o partido local por os seus cargos, sí, no partido provincial, pero despois conto con todos os concelleiros e, bueno, así o plasmei ese día ali no Congreso, ademais de todos os simpatizantes e afiliados que me acompañaban tamén. Bueno, esa alcaldesa Luisa Piñeiro sigue sendo un referente en Moraña, non? Sí, sigue tendo autoridade, sigue tendo mando, non? Sí, exactamente, é un referente, bueno, dela tamén pois aprendo moitísimo, ela enséñame moitísimas cousas, bueno, sempre na vida hai que rodearse sempre dos mellores. Eso sempre, e ademais son dos obxectivos que vostede non aceitou, pero pregunto, porque supoño que está dentro de 2 anos, en maio do 27, hai eleccións municipais. Sí, exactamente. E agora vostede non só é alcalde, sino que ademais é presidente da agrupación local. Hai que traballar moito, non? Sí, hai que traballar. Eu creo que, bueno, desde que empezamos a legislatura, pois é o que estamos facendo. Eu paso horas e horas que moitas veces non me dan as horas, pero, bueno, unha vez que estás aquí é para traballar e vives o momento, vives pois a continuidade, sabes que dentro de 2 anos xa están outra vez as eleccións aí, pero, bueno, eu vivo o momento e traballar pois ano e ano e intentar facer as cousas. E a usted gustalle falar cos veciños, non? Sí, ese é o que máis me gusta a min. Eu falo cos veciños, unha vez que hai os problemas, pois eu acerco-me ali onde ao veciño para saber de primeira man cal é esa necesidade. Se pode arranxar antes ou despois, pero hai que... Exactamente, sí. Eu moitas veces, pois digo que moitas veces non somos capaces de chegar no momento, pois ao día seguinte, pero que ao final esas cousas, se se poden arranxar, pois arranxarémola, e así estamos facendo. Pouquiño a pouco estamos chegando a esas necesidades que, bueno, que se plantean todos os veciños e que ao fin e ao cabo pois van realizando. Perfecto, bueno, pois deixamos o partido e nos vamos a facer un pouco de balance de legislatura. Simplemente a modo de resumen, logo entramos en detalles, se lle parece, pero xa estamos casi, levamos 2 aniños, estamos casi rozando o 50% da legislatura, non? De maio do 23, que se inicia a legislatura en xuño, pois estamos chegando alá. Cal sería o seu balance? Do prometido fai 2 anos, canto estaría máis ou menos concretado en fase de desenvolvemento ou xa rematado ou feito? Sí, do prometido, no que levábamos no programa electoral, hai máis casi do 70% que xa está avanzado e moito xa está feito, encamiñado, sí. Nós, bueno, estamos levando xa a cabo algunhas obras xa grandes, neste caso, pois o aparcadeiro de Isosorio, ali no casco urbano, que empezaron as obras hai cuestión de mes e medio, e, bueno, están realizándoas, que acabarán en outro mes e medio, así, 2 meses,
acabarán esas obras. Bueno, eu desde aquí pois tamén quero pedir disculpas aos veciños que, bueno, que crean un trastorno. Todas as obras que se fan no concello pois moitas veces generan un trastorno. Neste caso pois é un parking que se está usando para para ir ao supermercado, bueno, é un parking que se usa moito en Moraña, e bueno, é que agora pois esas obras pois están condicionando moito, entorpecen, sí. Pero bueno, pouco a pouco están avanzando e pronto se finalizarán. E despois, bueno, hai obras como pode ser que empezan hoxe, agora vindo hacia aquí, hacia este plató, pois recibín chamada que xa empezan mañán esas obras do campo de fútbol de Mirallos, unhas obras que son moi necesarias e que xa veñen pois por distintas circunstancias, na cal eu tamén pois asumimos esas responsabilidades, non circunstancias ao Concello, sino alleas ao Concello. Esas obras de Mirallos hubo sempre problemas, na cal foi pois as subidas cando foi a guerra de Ucrania, as subidas dos precios dos materiales, a empresa que adxudicouse a obra dou en quebra, e agora pois licitouse a cuestión de 3 meses, e a empresa que acolleu pois tamén renunciou á obra. Bueno, nos deste equipo de goberno pois xa nos puxemos a man á obra, non tardamos nin 10 días para intentar buscar algunha empresa que pudera facerse con esta obra, e así o fixemos, pois buscamos esa empresa, e esa empresa pois mañán empezan as obras para intentar xa acabar dunha vez ese magnífico campo de fútbol que vai levar unha remodelación importante, non? Sí, vai case... Porque césped, rego, torres de iluminación, drenaxe, bueno, prácticamente vais quedar novo. Nas primeiras legislaturas, bueno, nas anterior legislatura, na de María Luisa máis de Cela, pois modernizouse o que é as gradas, tiráronse e puxéronse completamente novas, e agora pois toca ao terreno de xogo, un terreno de xogo que vai totalmente novo, cas torretas de iluminación, os drenaxes e riego, que eu creo que vai ser... Césped natural? Césped natural, exactamente. Vamos a seguir apostando polo césped natural, que, bueno, que moitos compañeiros, moitos alcaldes da contorna dime, bueno, estar loco, como te metes a un césped natural que dá moito traballo, pero o noso referente, o noso campo de referencia da zona era o campo de Mirallos, e o campo de Mirallos vai ser algo que pronto estará... O sea, que na próxima temporada estará pleno. Exactamente, para a próxima temporada queremos ver aí xogar xa o noso Moraña. E como vai o Moraña a estas alturas? Pois o Moraña, pois estamos aí na mitad da categoría, estamos en segunda ref, e bueno, en segunda regional. E, bueno, estamos aí luchando polo entrar en playoff para poder xogar para o ano, para entrar a primeira. Pero, bueno, a ver, pouquiño a pouco. Bueno, os de Pontevedra van como motos, eh? Sí, exactamente. Os de Pontevedra é un orgullo pois ter un equipo da capital pois ascendido. Bueno, e que máis obras temos en marcha? Sí, temos obras que, bueno, obras de gran importancia. Temos tamén a segunda fase, a remodelación da Rúa 6 con Mos, un proxecto que vai a 519.000 euros, un proxecto que é a continuidade da calle, a calle que vai a Mos, ca continuidade ca Rúa 1. E ademais, pois vamos a decentar tamén o camiño que enlaza a capela de Mos ca carretera de Diputación que o camiño que vai a Campelo. É unha obra importante, unha obra subvencionada, neste caso a mitad por a Xunta. E, bueno, a cal, pois, agradecemos a todas as institucións, porque, sí, o noso presuposto, somos un concello pequeno, o noso presuposto é pequeno, pero a gran maioría do financiamento veñen de outras administracións, na cal, pois, eu agradezco, neste caso, pois, a Xunta de Galicia e a Diputación, que obras como o campo de fútbol de Mirallos, pois, é unha subvención que ven da Diputación de
de Pontevedra, o que é o plan máis provincia, claro. Bueno, e facemos un breve repaso, porque o tempo correnos moito, señor Gómez. Breve repaso: mantemento, limpeza, melloras de camiños, de colexios, de centros culturais, etcétera, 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 e métame tamén o saneamento no medio. Como está este paquete de servicios? Sí, exactamente. Estamos, mellorando, estamos empezando xa foron obras que estas obras que mencionei anteriormente centradas no casco urbano, e agora vamos empezar xa a centrarnos xa máis no rural. Estamos facendo saneamentos, este ano xa se fixo algúns saneamentos no que é na parroquia de Santa Cruz, no lugar do Souto, fixéronse 2 saneamentos. Tamén se fixeron saneamentos en Anches na parroquia de Santa Xusta, concretamente no lugar de Pontellas. Estamos facendo proxectos xa de gran valor. En este caso, queremos estamos xa traballando para darlle servicio de saneamento xa a lugares que no seu día quedaron sin el. Neste caso estamos falando na parroquia da Mil, ao lugar de Roza Bella, que xa nos trasladamos, eu e máis o proxectista, para intentar buscar a solución, porque tamén quero deixar claro, o saneamento no Concello de Moraña casi o 90% está feito. Quédanos ese 10%. Ese 10% que supón as dificultades máis grandes que hai no Concello, que son casas que no seu día os desniveles e tal non foron posibles facelos, e neste caso é o que estamos levando agora a cabo. Neste caso, o que comentaba agora, na parroquia de Amil, na lugar de Rozabella, para incluir todas as vivendas que hai ali. Tamén estamos levando a cabo un proxecto bastante grande que é o saneamento, que sí que o hai, pero quedaron vivendas atrás, no saneamento do lugar de Paraños, que estamos mirando, valorando para poder reubicar esa depuradora que está dando moitos problemas e intentar mirar a forma de poder subsanar ese erro. Tamén estamos vendo a posibilidade de outras zonas no lugar da alberguería, tamén unhas casas que quedaron atrás para poder darlle servicio. E no tema da limpieza este ano vai ser complicado. Claro que eu sempre o vexo, pero cando ves o tempo como ven agora na primavera é complicado. A erva medra moitísimo, ven con forza, e despois de tanto chover hai que chegar a todos os sitios. Eu creo que sempre o fixemos, moitas veces a xente quere que lle chegue xa no momento, creo que vamos a manter sempre a mesma circunstancia. Vamos a intentar chegar a todos os sitios, que ese mantemento de limpiezas que ao fin e ao cabo que se realicen e que se realicen ben. Que noticias ten sobre o parco eólico de o Monte do Acibal, que parece ser que hai uns camións por aí que non sei se entraron ou non entraron, porque isto está paralizado por orden do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia dende maio do ano 24, desde fai máis dun ano. Sí, exactamente, sí. Eu tuve un traslado e conocemento desta situación a través de unha asociación de veciños de eólicos que hai ali en Moraña. Puxéronme un conocemento. Eu non estaba xusto ese día no Concello, pero trasladei ao noso policía local a que se desplazara á zona, e el comprobou, parece ser que había 2 ou 3 camións de Rumanía, parece ser, viñan con pezas e parece ser, despois, según me informou o policía local, non eran para este polígono, marchaban para outro polígono, estaban confundidos, viñeran para este. Eu informei en este caso a presidenta da asociación, conforme, ela requeríame se había informes ou algo. Nós non temos conhecimento ningún. Eu xa dei traslado moitas veces e dei información a esta asociación e máis a moitos veciños. Nós aquí non temos casi parte ningún como administración local. A competencia é nula. Nós, ao Tribunal Superior de Xusticia paralizou o parque. Nós en ningún momento tuvemos conocemento deste tribunal que nos remitiran sentencia, en ningún momento, no cal nós non
somos parte ningunha. Nese caso, eu cando me trasladan algunha información e tal, pois é o meu deber, pois é mirar e valorar, exactamente, valorar o que está pasando, si é veraz ou non. Bueno, convenio do Encoro, lóxicamente do Encoro do Umia, en Caldas, que lle afecta aos municipios, concellos, recordamos, Caldas, Cuntis e Moraña. Hai nova proposta de Augas de Galicia, hai cambios, que información ten de último minuto? Sí, nos aí, bueno, Augas de Galicia trasladounos no seu momento un escrito conforme había que modificar onde iban a destinados eses cartos. Uns cartos que, bueno, é un convenio que se firmou cando se fixo o Encoro, ali no... Que reciben os tres concellos a partes iguais. Que reciben os tres concellos. Entón, notificounos de que eses cartos, intervención, máis ben, da Consellería de Medio Ambiente, pois dicíalle que eses cartos deberían de ser gastados en medio ambiente. Entonces, bueno, eu puxome en conocemento xa no primer momento, cando nos mandaron, e correximos eses gastos, porque é o que lle comentaba eu e trasladaba aos outros alcaldes. Temos eses gastos, porque ao fin e ao cabo pois, hai gastos en medio ambiente nos concellos que podemos xustificar en ese tal. Hai que facer as modificacións, pero pódense facer. Nós, desde o primer momento, xa fixemos esas modificacións. E aquí se acabou con todo. Exactamente. Tuvemos unha reunión, neste caso, co director de Augas, os tres concellos, nós xa levábamos os deberes feitos, xa tiñamos os cambios eses xa feitos, entonces pois, non temos problema ningún. Perfecto. E entran dentro dos concellos que participan, que interveñen na chamada Ruta Mariana, que é unha nova ruta. Que proxectos, que señalización, cales son as rutas que pode contar en menos dun minuto? Sí, pois iso é unha ruta, bueno, unha ruta que convido a todo o mundo. Eu fixen a etapa, unha etapa na cal pois, pensaran que na programou, neste caso. É unha etapa moi bonita. Nós temos moito avanzado xa, somos, creo que, un dos únicos concellos de toda a provincia que está... Hai 13 concellos afectados na provincia. Témola señalizada completamente. Que bueno. Sí. Temos toda o noso obradoiro de emprego, pois señalizouna hai 3 anos, deixouna toda marcada. Se pode practicar, se pode usar? Témola toda, sí, exactamente. E vexo que, bueno, moitos veciños que por donde percorre a ruta, pois todos me din que cada vez pois vai máis en auge. Este ano, pois, a través da Diputación de Pontevedra, tamén se dou vistosidade, en este caso, pois na Feira Internacional en Fitur, que se levou tamén para darlle, pois, promocionala e darlle un pouco máis de auge. Pouquiño a pouco está collendo auge, porque os meus veciños, neste caso, pois, comentan-mo que cada vez pois, pasan máis peregrinos. Tamén se puxo mobiliario urbano, puxáramos bancos de madeira para que, bueno, eses peregrinos que veñan se queiran sentar e poidan disfrutar das nosos estupendos paisaxes que temos en Moraña. Bueno, Moraña é moito Moraña a nivel de festas, non? E principalmente de eventos gastronómicos, non? Sí, exactamente, Moraña... O sea, son de referencia en Galicia. Sí. Falamos do carneiro espeto, do porquiño á brasa, tamén da rapa, que temos que falar da rapa das bestas de Amil. De Amil. Sí. Bueno, empezamos, por donde? Sí, pois empezamos e tal pola primeira. Eu creo que sí, a primeira pois empezamos a celebrala, bueno, eu non quero desprestixiar neste caso pois a ningunha festa parroquial que no está claro, que pero as mellores son as de Moraña. As mellores son as de Moraña, exactamente. Empezamos, bueno, desde as primeiras que creo que é o San Benito dali de Covelo, que antes se facía, era unha gran festa, agora, bueno, foron morrendo, e eu para min son todas importantísimas. Pero, bueno, temos unhas de referencia, como son a festa da Rapa das Bestas de Amil, que, bueno, que sempre a principios de julio, e tamén, bueno, continuamos despois ca do Carneiro, claro. Cas festas do Carneiro, unha festa de referencia, unha festa de interés turístico en Galicia, e, bueno, das cales pois estamos moi orgullosos. É un referente para Moraña, danos a conocer en moitas partes xa do territorio nacional, da cal pois eu síntome orgullosísimo de que, bueno, de que esta festa cada vez vai a máis. O Carneiro Espeto, que estamos falando unhas 3.000 personas, máis ou menos, o ano pasado, exactamente, non? Sí, o sea, comensais, sí.
unhas 3.000 comensais xa que se cerra en unha semana. Eu pido sempre disculpas porque abrimos o plazo para inscripcións de lotes en unha semana, pois temos, sí, temos que cerrar xa porque xa non hai máis sitio. O aforo é moi limitado, a Carballeira é a que, bueno, nós non podemos meter moita, sí, é o produto, exactamente, non podemos meter máis xente. Entón, bueno, son unhas festas que cada vez pois van a máis, bueno, para nós é un orgullo. Xa estamos traballando, xa empezamos, porque é unha festa que, ao fin e ao cabo, consúmenos moitos meses de adianto para poder que salga todo. Pero axuda moito a Moraña, axuda moito a economía de Moraña, a economía local, os carneiros, o pan, o viño, as cousas, non? E toda a xentiña que acude e que, ao final, toma o carneiro no outro lado ou vai aos restaurantes ou ten que ir a Moraña para, non? Sí, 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 e ademais pois enfocámonos todos unhas actividades todas que se realizan pois nese mes de xulio para, bueno, en referencia a esa festa. Falamos bueno, e a Rapa das Bestas tamén. Pois sí, a Rapa das Bestas tamén, sí, é un referente, bueno, porque ademais é do Monte Acibal, onde está este polígono eólico, digamos, sí, ou parque eólico, non? Exactamente, aí hai os cabaliños que son de xente de son propietarios de veciños de Moraña, sí, na cal, sí, da Mil, sí. Claro. Sí, da Mil, bueno, para algúns de Barro tamén, pero bueno, a gran maioría son de propietarios de Amil, na cal, pois... Os cabalos soltos. Sí, teñen os cabalos soltos todo o ano, recóllenos ese ano para poder rapalos, desparasitalos, e, bueno... Pero aí participan incluso as nenas e os nenos, non? Sí, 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 exactamente. Moi pequenos, moi mozos, non? Participa todo o mundo, sí. Claro. Desde nenos, maiores, adultos, homes, mulleres, hasta o alcalde, non sei... o ano que gañei as eleccións, prometinlo, e ali estuve tamén. E ali estuve. Que tal se lle dá? Bueno, ben. Ben. E bueno, e despois, bueno, non quero deixar atrás tampouco pois o que é o San Roque, unha procesión pois tamén moi importante. Bueno, os Milagros da Mil, cuidado. Sí, bueno, eu vou cronolóxicamente, claro. En agosto, pois o que é o 16 de agosto, o que é a procesión de San Roque, de San Martiño da Laxe, unha procesión que, bueno, cada vez tamén ten máis xente. Tamén quero recordarme do Porquiño á Brasa, un porquiño á brasa que bueno, que o ano pasado volveuse a retomar despois duns anos de parón, e tamén pois da romería dos Milagros da Mil. Dos Milagros da Mil, que é un pouquiño máis fuerte, que é un pouquiño así, máis numerosa, digamos. Exactamente, sí. Máis numerosa e popular. Bueno, e todas estas cousas, aínda que empecen no verán, no mes de xullo, pero, lóxicamente, hai un traballo, hai unha organización, hai unha planificación e hai, digamos que a participación dos veciños, non? Donde hai asociacións culturais donde hai asociacións de veciños, pero senón todos os veciños colaboran aí, non? Un pouco. Sí, exactamente, todos os veciños, pois, temos asociacións que, bueno, todos colaboran, o que é as asociacións de mulleres rurais, tamén que expoñen as súas bueno, o que fan durante todo o ano, pois outras asociacións que tamén axudan aí para o Club de Atletismo, que fai a súa carreira popular de atletismo, a BTT do Carneiro ao Espeto tamén, bueno, é un sinfín de cousas, non quero deixar, que igual me queda algunha atrás, eu pido disculpa neste caso, pero todo o mundo participan e ao cal agradecemos moitísimo de corazón que, bueno, que se faga todo piña a esa festa e ese mes de xulio con tantas festividades. Pois, señor Gómez, este tempo se nos acabou, pero ten un último minuto para dicir o que vostede queira ou que eu non lle pregunte. Nada, pois eu decir que, bueno, que sigo a disposición de todo o mundo, como todos os veciños me conocen, seguirei sempre traballando, mentres este aí, eu moitas veces digo aos veciños, mentres eu este aquí, eu estarei axudando a todo o mundo, para iso estou, eu creo que un alcalde é o que ten que facer, estar aí traballando e axudando a todo o mundo, facendo obras as que poidamos facer, as que estamos facendo, e que, bueno, que me dará atrás tamén o plan que vamos a firmar esta semana, que é a integración da Rúa 5 ca Carballeira,
solucionando eses pequeniños problemas que teñen os veciños, que moitas veces son insignificancias, pero que ao fin e ao cabo pois veñen a ti para poder axudarlle, e así estamos. Eu para iso estarei, teño as portas do despacho abertas sempre, e o meu teléfono creo que o ten todo o mundo, e así estarei, sempre traballando hasta que marche algún día, pero mentres este... Hasta que os veciños queiran. Exactamente, mentres este, pois aí estarei axudando. Bueno, pois foi un placer contar con vostede, e lle desexamos moitos éxitos e boas festas. Nada, moitísimas gracias a todos vos. Estades convidados a vir á Festa do Carneiro ao Espeto, que é unha festa pois bastante popular en todo Galicia, e todos os que queiran pois vir a esta Moraña, pois todos están convidados. E Moraña é moi bonito, e ademais ten maravillosos pazos, maravillosos lugares e parroquias. Exactamente. E o máis importante que é a xente. Sí, ese é o máis importante, sí, a verdad que sí. Os veciños. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimos éxitos. Nos vamos da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a Francisco Martínez, o presidente da Asociación de Empresarios de Ribeira. Non o perdan, será dentro de un instantiño. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey y Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Bueno, pues estamos de novo con todos vostedes. Damos a boa noite e benvida a Francisco Martínez, presidente da Asociación de Empresarios de Ribeira. Benvido, como estamos? Moitas gracias, boas noites, gracias por invitarnos. Bueno, estamos desde campaña, ¿no? A campaña da NAI que empeza mañán. Efectivamente, mañán miércoles. Presentámoslos, iniciamos la mañán hasta o día 4. Bueno, defina un pouquiño a Asociación de Comerciantes, a Asociación de Empresarios de Ribeira, dende o punto de vista para a xente de Marín, para a xente de Pontevedra ou para os veciños de Caldas que ao mellor non coñecen e non teñen os datos. Cantos asociados son, canto tempo leva? Vostede leva seis aniños, non? Como presidente desde o 19, non? Sí, efectivamente, a directiva, mas como, bueno, que estou eu de presidente, sí, levamos 6 anos. O que é certo tamén que, bueno, a Asociación de Empresarios abarca moitos sectores, no cual, bueno, desde que nós asumimos un pouquiño de responsabilidade de levar e presidir a asociación, pois sempre lle quisemos dar cobertura a todo, tanto a todos os sectores automobilísticos, aos sectores do mar, a sectores de automoción neste sentido, e, bueno, en eso fomos iniciando campañas un pouquiño especializadas para cada sectores. Pero aí está tamén o pequeno comercio, está
dentro e as feiras de Viamare e todo eso, ¿no? É dicir, que cantos asociados pode ter ahora mismo? A ver, a asociación está entre os 240, 260 asociados. É certo que, bueno, que si o máis principal é o sector do comercio, non? O noso objetivo principal é dinamizar tamén un pouquiño todo o comercio. En ese sentido, pois temos ao largo de todo o ano incrementamos moitísimas campañas, estamos sempre intentando ter unha campaña cada mes. O máis fuerte da asociación é o Viamare, que é onde todo o comercio en agosto, pois, bueno, sacan os mellores produtos que teñen, entonces aí aproveitase, digamos, facer as carpas no malecón, pois, bueno, aí temos unha gran demanda de afluencia de xente de que ten moito éxito para a asociación, e, bueno, a nivel Barbanza é unha das poucas que se está mantendo, digamos, esa feria, non? Esa feira. E cales son as debilidades e as fortalezas, as debilidades que ten o pequeno comercio e as fortalezas ou as axudas que se lle poden prestar con servicios, con formación, con asesoramento, con información dende unha asociación profesional? Bueno, pois nós desde a asociación o que lle trasladamos un poquinho a todo o comercio, a todo autónomos, pois digamos é unha pouca das líneas de axudas que se poden sacar a través da Xunta. Nós desde intentamos tamén darlle cursos de escaparatismo, de redes sociales. Ao final o que sempre estamos buscando é que o pequeno comercio, a través da asociación, teña, digamos, pois un soporte que lle poda axudar nas necesidades que máis teña, non? No sentido, despois, buscamos tamén alternativas para ubicacións de aparcamiento, buscamos sempre incomodidades nas calles, que, digamos, demandas que eles besan no que é, digamos, do seu establecimiento para que, digamos, desa asociación se lle traslade e se lle susane, pois, digamos, esas pequenas demandas que eles teñen. Claro. E como están, por exemplo, o tema de zonas de parking ou plazas de parking, que axudas lle prestan a través do comercio con vales ou con descontos de 1 hora ou de 2 horas para poder facer compras? E isto, porque isto ten certa importancia a hora de atender ou de acudir ao pequeno comercio, non? Polo veciñanza. Sí, a ver, efectivamente, Ribeira sempre foi a cidade un pouquiño que demandaba aparcamiento. Agora, bueno, pois nós creemos que eso témolo un pouquiño xa susanado. En tema de parking, hai 2 parkings que son bastante amplios, o do Centenario, que ten casi 400 plazas, no que estamos nosotros tamén implicados aí, igual que no da Plaza de España, que, bueno, ese ten menos plazas porque, bueno, un pouquiño xa que xa estuvo, digamos, en alquileres para as persoas que non tiñan, digamos, onde guardar o seu coche. Pero, bueno, nós desde a asociación trasladamos aos comercios, a todos os socios, tickets de media hora que lle poden ofrecer aos seus clientes nas compras. Entonces, ao final, calquer cliente que veña a Ribeira que faga 3 compras, pois así pode ter 1 hora e media gratuita, tanto no parque do Centenario como na Plaza de España. Nós creemos que en ese sentido témolo coberto, que si sempre lle trasladamos tanto a todos os socios, e a de comercio, de restauración, que sí, que entreguen eses tickets que son moi beneficiosos para os clientes, e aparte son tickets que van a durar todo o ano, non son tickets de caducidade. Entonces, o tema do aparcamiento, sabemos que ahora tamén está bastante complejo moverse por Ribeira, pero, bueno, o ideal é leválo a un parking, e nós aí en ese sentido témolo coberto. E dende o punto de vista do turista, estamos ás portas de, bueno, non sei como foi a Semana Santa. Bueno, a Semana pasada, eu penso que máis ou menos tuvemos todos iguales. Pero en Ribeira non choveu. Que mal caeu a semana, non? O sea, porque as borrascas, a semana anterior á Semana Santa, fabulosa. A semana posterior tamén. Sí, pero, bueno, eu penso que son nosos autónomos temos asumido eso que non podemos contar. A semana non foi como tiñanos previsto que fora a nivel de visitantes, pero, bueno, a final... E dos veciños, porque dos veciños igual que tampouco meteronse na casa. E, bueno, en tema turístico, nós o que temos ben claro que desde a asociación sabemos que os meses de julio e agosto son moi fuertes aquí en Ribeira, pero nós o que queremos é seguir traballando de enero e diciembre, vivir ca xente de Ribeira dos alrededores e, bueno, e aproveitar, digamos, pois julio e agosto ao fondo, pero nós o que máis presentamos e queremos é que todo o ano teñamos actividade, que eso penso que é o principal para Ribeira. Sabemos que Ribeira é a zona que pode ser referente turística, pero a nivel de comercio, pois a nivel de industria, pois queremos que sea todo o ano, claro está. Claro, e capacidade hoteleira como vai?
A ver, que a cidade hoteleira Ribeira penso que non está indo ao 100% de ter unha capacidade para absorber a moitísimos turistas en ese sentido, non? Por exemplo, ten hoteles de casi 15-20 anos. Un hotel tería que crecer, pero bueno, esas son cousas que eu penso que se terían que vir xa estudiadas desde atrás para que fora un pouquiño tanto a zona de Coroso, un pouquiño con máis hoteles, aí podíase facer moitísimas cousas en ese sentido, pero de momento, pois é o que temos que seguir traballando con eso. Como se porta? Como responde o Concello e dende o punto de vista de facilitar os trámites, as plazas, a ordenación, policía local, axudas, información, etc. E xa non me refiero digamos que aos actuales, como, senón, incluso a Manolo Ruiz, que pasaba anos. Se as administracións locais se esforzan ou van a ralentí en axudar? En axudar digamos, a nosa asociación. En general, e o comercio. Bueno, ao final, axudando a asociación, axuda ao comercio, hostelería e restauración, non? A ver, nós en ese sentido, nós co anterior alcalde, pois nós tiñamos bastante afín, foi cando nos iniciamos as actividades dos coches eléctricos, iniciamos as actividades de Gastromar. Manolo, o ex-alcalde, pois si aí nos axudou, aí nos aportou, digamos, unhas subvencións para poder levarnos a cabo eso. O concejal tamén de comercio era completamente distinto ao que está no actual concello ahora. A ver, Ramón Doval con nós, ca asociación, pois sempre foi as mans abertas, estaba aí para todo o apoio en todos os sentidos. No actual, pois, bueno, a mellor a concelleira pois dedícalle a outras actividades que ela cree máis relevantes para o seu cometido que ten, non? En ese sentido, pois, bueno, é o que estamos un pouquiño non vamos codo con codo en ese sentido co tema que a concelleira de comercio. Despois, a nivel alcalde, tenente alcalde, terceiro tenente alcalde, pois, ao final, hai que facer como un encaje de bolillos para poder intentar sacar as cousas para diante. A nós é un pouquiño máis complejo, tamén nos tuvemos que adaptar, porque ao final son tres mandos, digamos, tres mandos que tens que dialogar con tres, pero, bueno, que nós si temos claro que nós seguimos igual cos objetivos que tiñamos cando estaba Manolo, igual a nova corporación Sabio, que os nosos objetivos son o polígono, circunvalación, residencia tamén que nos gusta, o centro social, o centro de salud, e son actividades que queremos levar a cabo e que se fagan. É certo que, a ver, nós ao fin e ao cabo, polo que lle dedicamos, entonces nós tamén lle metemos un pouquiño de presión, entre comillas, porque claro, nos gusta que Ribeira avance, que isto nós temos que ir para adiante. En ese sentido, a variante para nós é moi principal, xa tiña que estar, levamos casi desde 2003 pendientes de sacar esa... Sí, entonces, bueno, no seu día lle trasladamos tamén ao Concello, porque había aí un pouquiño dunha demanda dunha asociación de que tiña afectada ca variante, pero, bueno, tamén lle trasladamos ao Concello que esa afectación, se non a teñen estes veciños, iban a ter outros veciños. Nós solicitamos a Diputación un informe da carretera que eles, digamos, que de Saraso a Vilar, donde si a Diputación tería previsto facer algunha actuación, tanto a nivel de anchear ou de que fora mellor transitable ou incluso variante, pero a Diputación trasladounos un informe no que non iba a facer ninguna actuación aí. Entón, nós ese informe tamén o trasladamos ao Concello, claro está. Entón, nós desde aí, desde a asociación, nós tamén nos movemos porque queremos ir en conjunto para que Ribeira crezca e se desarrolle, non? Despois a nós tamén nos sorprendeu, penso que foi en outubro, unha reunión que tuvéramos co terceiro tenente alcalde de Ribeira, do actual, do cual xa nos trasladaba co informe da variante que xa estaba o Concello xa estaba informado, que era desfavorable, pero, bueno, nós tamén tuvamos esa toma de contacto con el. Nós a día de hoxe estamos ás pensas tamén de que o alcalde nos traslada un informe, porque ao final tampouco non sabemos realmente si iso é viable, se non é viable, e despois tamén o que si pensamos é que se é viable un novo estudio, quen vai financiar un novo estudio, porque po estudio que xa está, había uns cartos en inversión, e máis, nós ao final, porque, a ver, de todas as reunións que tuvemos que a Conselleira de Infraestructuras, nós fomos en outubro, nós lle propuséramos tamén que fora a variante para adiante,
pero bueno, que tamén nos trasladaba a conselleira cos seus motivos que, claro, tiña que ter o visto bueno do Concello. Entonces, se había o visto bueno do Concello en outubro, pois, bueno, pois a Xunta tería a disposición de meter unha incrementación de 7 millóns de euros para levar a cabo esa variante, pero bueno, nós pedimos ao Concello que se dera ese paso, que dera, digamos, o visto bueno de poder facer adiante a variante, pero bueno, non logramos, foi un pouquinho esa incertidumbre que hubo en setembro, e ao final, pois, témolo paralizado. Entonces, en ese sentido, estamos ás pensas e a ver que vamos poder seguir facendo. É certo que desde diciembre que estamos ás pensas de que nos facilite o informe, pois tampouco a día de hoxe non sabemos o que, nin ese estudio, nin nada. Entonces, eu penso que é unha posición que a veces hai que tomar decisións que gusten ou non, pero que sean digamos, claras e que sean efectivas para unha cidade. A veces sabemos que temos que crecer e sabemos que iso é moi importante. Sí, pero ahora, a parte privada e a parte emprendedora e o empresario ou comerciante non pode estar sin saber cal vai ser o futuro. Efectivamente, agora estáse remodelando e as cousas se poñen duras. A Plaza do Centenario, que se vai facer semipeatonal, e a calle Miguel Rodríguez Bautista é unha zona moi transitable de coches, e sabemos o que nos pasa no verano, entonces a veces nós así nas reunións entre os da directiva e algúns socios máis, pois din, a ver, se ao final teñen unha infraestructura que lle pagan porque non lle das para adiante a algo que é vital para a Ribeira. Pero bueno, eu penso que pouquinho a pouco habemos de ir limando as perezas, e eu penso que ao final tamén se han de dar de conte e han de darlle para diante. O outro gran tema que vostede acaba de poñer encima da mesa é o polígono industrial, non? Comentábamos antes de empezar a entrevista en menos dun minuto de que isto xa leva, primeiro era ampliación, despois polígono novo, industrial. Cal é a demanda, cal é a situación, en que momento estamos ahora mismo e que lle pode contar aos veciños da Ribeira? A ver, no que a día de hoxe estamos pendentes é de que o Concello adquira 2 parcelas que son afectadas no Concello de Puebla para poder licitalo. Pero, bueno, eso digamos que está a día de hoxe así porque esa parte se podía estar feita mellor xa en enero, febrero, porque ao final estamos falando do ano pasado, de abril do ano pasado, cando nós nos enteramos de que había unhas parcelas afectadas para poder licitar o polígono, que comprar esas parcelas e registralos e telos ao Concello para poder despois licitar. E nós en abril do ano pasado, pois si, nos pusemos nós en contacto cos dueños desas parcelas. E, bueno, levounos casi todo o ano entre parte do Concello, parte nosa, parte dos afectados, e ao final en diciembre pois entregamos toda esa unha documentación para que o Concello, pois digamos, ya comprar esas parcelas. A ver, nós sabemos que o Concello quer, pero tamén o que temos que ter é o que é prioritario. Para nós, o polígono é prioritario, xa desde que o antecesor estuvo, Antonio Miranda, que tamén xa estuvo desde o 2014, se non me equivoco, que foi cando se iniciou este polígono, e nós estamos, digamos, con 6 anos. Eu penso que tamén un polígono industrial ten que estar xa feito, non debería de tardar tanto. E para Ribeira é necesario, xa era necesario antes, pero é moi primordial para ahora. E aparte que o polígono, como tamén ten que saber Ribeira, que o polígono non é que sea necesario só para o empresario, o polígono é necesario para todo Ribeira, porque digamos que Ribeira necesita que haxa industria, Ribeira necesita que haxa un polígono para que Ribeira siga crecendo. Está claro que nós levamos anos que en empresas se nos marcharon, e agora pois eu penso que é a nosa oportunidade, e nós o que queríamos é que o do Concello se implicara, en vez, se é o 100, pois ao 200%. E nós estamos aí, que nós en ese sentido non temos ningún problema en apoialos. Nós sabemos que estuveran cunha reunión casea hai un ano, no que a SEA, claro, lle trasladaron se se podía levar a cabo o proxecto, que a nós tampouco non nos invitaron, que, bueno, foi unha reunión deles, que despois a nós nos lo trasladaron o teniente alcalde un pouquiño no que había pasado en esa reunión, non? E que, bueno, a SEA lle decideu que non había viable para poder levar a cabo ese polígono. Entón, bueno, nós tamén tuvemos conversacións tanto a nivel de Consellería ca Consellería de Industria, e tamén co presidente da Xunta de Galicia, o ano pasado, pois, xusto na festa do Percebe en Aguiño, pois, el veu ali tamén que estuvo invitado, pois, ali tamén conversacións con eles, nós lle trasladamos o problema do polígono, e, bueno, para que tamén botáranos un pouquiño unha man, porque o polígono é un pouquiño, estamos falando de casi 12.400.000 que vale licitar o polígono, entonces, bueno, metros son 165.000 metros,
Entonces, a verdad que, bueno, para que o metro, pois, digamos, o empresario, pois, en vez de salir sobre 80 euros, non salir a 60 euros, pois eu lle había trasladado ao presidente se nos podía axudar. O presidente comprometeuse tamén con nós, pois, en facer unha aportación de 2,5 millóns para que pudera baixar, digamos, o precio do metro cuadrado. Nós, en tema do polígono, témolo todo, está parcelado, témolo todo xa con cas parcelas, temos 108.000 metros non solicitados por parte da asociación. E a verdad que tamén sabemos que é unha obra que agora nós tiñamos previsto que se licitara en maio. Eu penso que se se pon toda por parte do Concello que eso se pode levar a cabo, e, bueno, as administracións, a parte da Xunta de Galicia, como xa falamos hai un mes que tuvemos unha reunión ca Conselleira de Industria, pois tamén se lle brindou ao Concello, pois si, a través de convenios, pois si, de poder apoiar o polígono. En ese sentido, nós sabemos que xa é unha obra municipal, nós sabemos que xa é un compromiso municipal, pero, bueno, nós o que sí sabemos é que temos que facer sí ou sí. E hai fechas? Nada. Hai fechas. Eu podría dar das fechas da que nós podemos facer e movernos. Nós sabemos que para o Concello a mellor é difícil. Pero agora, digamos que todo depende do Concello. Todo depende do Concello. Nós xa non podemos facer máis nada, únicamente que alguén nos dera aí un cheque en blanco para poder levar a cabo. Pero a verdade que eu penso que ahora xa é unha necesidade xa un pouquiño seria, temos moita demanda de empresas e temos que sacar. E digamos que no Concello, nas últimas reunións, nas sensacións, hai presa ou lentitude? A ver, eu a mellor tampouco non entendo, porque claro, eu son autónomo e levo un pouco negocios autónomos, eu non entendo se o nivel de administración pública, a nivel de políticos, como é tanto alcalde e tinentes alcaldes, a mellor o sistema de leválo é como eles o levan, pero eu penso que é lento, pero, bueno, a mellor é así a función de que ten que ser así. Eu eso non vou dicir que o queiran facer ni máis rápido ou máis lento, pero, bueno, desde o punto de vista, eu penso que deberíamos de agilizalo máis. Se é unha prioridade, pois, oye, eu penso que tiñanos que ir xa prioritario a arrancalo. Despois xa as outras cousas, pois xa se irán facendo, pero penso que para Ribeira é un objetivo que teñen que levar a cabo e tense que sacar. Para os pequenos e para os grandes. Para todo. Sabemos que a riqueza genera riqueza. Ribeira, se ten un suelo industrial, vai vir xente a traballar, vai vir xente que vai a hospedarse en Ribeira, vivir en Ribeira, gastar en Ribeira. Ao final, un poquinho objetivo ese. E ademais, nós temos tamén, xa desde tamén 2022, co presidente da Diputación, que a carretera do polígono está afectada, pertenece á Diputación, temos xa con el cerrado un compromiso de que nos vai a habilitar esa carretera, facer desdoblamiento dos carriles de subida onde baixada para o polígono, pero ten que estar licitado. Entón, nós os compromisos que témolos todos cando se licite. Entón, de que se licite, pois nós vamos a seguir pois tocando os compromisos que tiñanos firmados en palabra para poder leválo a cabo. Como están os ánimos dos empresarios? A ver, os ánimos están que a verdad que eu non entendo porque as administracións teñen que ir tan lentas e depende do Concello, da Xunta de Galicia e da Diputación, iso que comentábamos antes, que desde o 2014 que se presenta un desarrollo dun polígono que xa casi está todo ocupado, non temos que estar dar largas, eu penso que se debía de meter a implicación e facer o polígono, porque ao final iso é unha actividade que ao final o empresario vai non comprar, porque o metro tampouco o Concello non lle vai regalar ao empresario o metro cuadrado, porque o empresario ten que comprar ese metro, o sea que o Concello ten que licitar, pero con retorno, non é que eso sea unha venta en firme. Entón, en ese sentido, non entendemos porque as administracións non poden agilizar un pouquiño eses temas. Están hipotecando o futuro, non? Efectivamente. A ver, nós, en ese sentido, pois, é o que levamos trasladando todas as reunións, tanto a nivel de Xunta de Galicia, a nivel de Diputación, a nivel de Concello, e a veces, claro, tamén nos frustrámonos porque vemos que a veces as cousas non van tamén un pouquiño sinceramente por deixadez. Entonces, bueno, o que si nós tampouco vamos a deixar de sacar o proxecto. O proxecto ou ten que licitarse ou ten que dicir que non se vai facer, pero en este ano ten que ser unha cousa ou a outra. Bueno, e no resto, eventos, limpieza de praias, seguridade, policía local, servicios de ou postan eventos que favorezcan que
vayamos todos a Ribeira ou isto, como está esa, digamos que esa axuda indirecta, pero que é axuda? A ver, vamos, nós desde o que pasa que, bueno, nós como dicía desde un principio, nós os que formamos a directiva, xunto cas técnicas da asociación, pois, bueno, desde que iniciamos no 2019, pois, quixamos ter actividades, quixamos que Ribeira fora un referente, pois, en moitísimos sectores, quixamos apoiar a todos os que representábamos. Eu preguntaba polos que organiza o Concello e vostede me fala dos seus e perfecto. Perfecto. Entonces, empezamos, sí, porque además nos quedan 3, 4 ou 5 minutos máximo. Fáleme dos eventos para que nos queden xa na memoria da audiencia, dos eventos ou das feiras que vai haber este ano. Pois nas que nós vamos a presentar e que nós nos implicamos ao 100%, pois vamos a ter a primeira que é agora no mes de xullo, que é o día 21, que é a Feria do Coche Eléctrico e Híbrido, que é a nivel comarcal e a nivel casi de Galicia unha das primeiras que se levou a cabo, no cual tamén temos o apoio da Xunta de Galicia, temos tamén a Diputación que tamén lle gusta e igual ao Concello. Indirectamente, máis ou menos, pois si, gustalle e implícanse na teórica e na práctica, tamén algo nos axudan. Despois desa vamos a ter a do Viamare, que é de agosto tamén, que é a Feira de Oportunidades, que iso tamén invito a todo parte de Ribeira, parte do Concellos limítrofes, parte de aquí tamén da zona saldesa, que nos visiten e que compren, aí que ao final aí cómprase por vista, non por precio, non por necesidade. E despois estamos traballando na de Gastromar, que para nós tamén foi unha feria que nos costou moitísimo arrancala, unha feria que, como dicíanos nós, este tipo de ferias, cando non se dispón de soporte económico, cando non tes unha subvención amplia... E non che permiten ocupar espacios, licencias... Efectivamente, entonces, ao ir sempre... A ver, nos costounos moitísimo arrancar porque é o que falamos, non tiñanos financiación para arrancar o primeiro ano, porque é como dicían, se hai presupuesto para este tipo de actividades, non vamos a facer nós. Xa outros se encarguen de facela, pero o máis, como dicimos nós, o máis valiente, o que máis traballoso dá é facela desde a cero, arrancar as cousas desde cero. Igual que tamén a actividade da pista de hielo que nós quixemos iniciar o ano pasado, que ao final quedámonos solos, que en ese sentido é donde, sí, eu tamén quero trasladar públicamente a Amparo, a concelleira de Comercio da Pobra, que ao final tamén tuve un pouco máis de relación con ela, que se implicou máis neste proxecto que é o propio Ribeira. Entón, en ese sentido, son que desde a asociación son proxectos que nós queremos levar a cabo, nós queremos que Ribeira se posicione como cidade e que Ribeira atraia a xente a Ribeira. Sabemos que as campañas que levamos a cabo, sabemos as actividades como de Gastromar, que ano tras ano, este ano se será a cuarta edición, ano tras ano estás ampliando a nivel de volumen de xente, e ao final o que nós queremos é promocionar tamén o produto de Ribeira, o descarte, que é o que se suele chamar, que a xente disfrute, que pase un rato agradable. Vamos en un tipo de actividade que queremos que a xente que vaya a desgustar dos produtos que non vaya con prisas para coller e acabar a marchar, senón que se sente, que se relaje, que disguste. Ese é un poquinho o objetivo do que estamos levando a cabo ese proxecto. Sempre foi a Capitán Barbanza. E te quedas seguir sempre. Entón, aí é o que viñamos trasladando, pero bueno, nós ao final, pois, o que dependemos moito de... E colaboración con todos, hasta coa Praza Abastos, non? Efectivamente, agora tamén... Agora, sí, pois mira, ainda hai 15 días integras a Plaza de Abastos con nós, ca asociación. Eu tamén para nós vexo que é foi unha decisión acertada. A presidenta tamén eu a conozco, que é unha persona que tamén quere traballar, e a nós o que queremos é que a xente sume, que reste non nos fai falta. E posiblemente pois tamén pode ir anunciando que vamos a ter outra incorporación máis, que, bueno, para semana así posiblemente o presentarei. É a verdade que para nós é unha satisfacción porque estamos encaminhando ao final o objetivo que queremos todos, que Ribeira crezca e xuntos avanzamos. É máis forza. É máis forza. E fai falta, porque os tempos son duros. Son moi duros. Para o sector comercial e privada, os tempos son duros. E, lóxicamente, cantas menos paus na roda, mellor, non? Mellor. A verdade que, bueno, sí, iso é certo, pero sempre hai alguén que ten un pau aí escondido que non se lleve, pero o bo é seguir tirando para adiante. Nós en ese objetivo témolo claro, eso é o compromiso que asumimos cando entramos aquí, eso é o que vamos a levar a cabo. Como se presenta o ano? Con estas informacións, bueno, pinta ben, non? O ano pinta ben, pero hai que seguir traballando e moito. Ben. Tengo o último minuto, porque chegamos ao final, aos 25 minutos de entrevista, tengo o último minuto para decir o que vostede queira o que eu non lle preguntín, señor Martínez. Bueno, a verdad, a min, agradezco esta entrevista, a verdad, pois, digamos que desde a asociación
estánse levando a cabo moitísimas actividades, ao final o que é a asociación en sí, o único que quere é que todo o asociado e a parte que non é asociado, que se vexa que o único que se está traballando é polo ben de Ribeira, para que Ribeira crezca, para que Ribeira teña actividade, que Ribeira estea dinamizada, como digo eu, a asociación e a administración, tanto a nivel concello, o que se ten que implicar con nós para que a xente salga a Ribeira, non que a xente compre, que a xente salga á calle. Unha vez que a xente este pola calle, xa despois se decidirá se entrar nos comercios, na restauración ou nos bares. Pero un pouquiño que nós temos que intentar que a xente se encontre a gusto, que estea cómoda en Ribeira, iso é o principal objetivo noso da asociación. Pero Ribeira é moi bonita. Eso estamos. Da teoría hai que pasalo á práctica. Bueno, un placer. Bueno, hai que ir máis a Ribeira, pero a Ribeira é preciosa e máis a xente fabulosa. Foi un placer contar con vostede nesta edición. Temos que recuperar máis frecuencia, porque tiñamos aí o tema un pouco esquecido, mea culpa, e así que moitos éxitos que serán vos para todos os veciños de Ribeira e para todo o resto de Galicia. Pois nada, moitas gracias a usted por invitarnos aquí a esta entrevista e agradecido, cando queira que volvemos, sin problema ningún. Pois isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Francisco Martínez, presidente dos empresarios da Asociación de Empresarios de Ribeira, con Sito Gómez, o alcalde de Moraña e flamante presidente da agrupación local do Partido Popular neste concello, e ca alcaldesa de Marín, con María Ramallo. A semana que ven, máis e millor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saudos. Gracias a Dios. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.